É un paxaro. É un avión. Ah, carallo. Por aquí pasa cada pouco. Pois non. É o xinete misterioso. Ai, que cabalo, vino onte. E nós, dende que o vimos hai anos, temos unha misión. Buscamos o xinete enmascarado. Queremos saber a súa identidade. Tras moitos intentos fallidos, Pues no lo sé, vais a tener que llamar a Sherlock Holmes. Hoxe por fin demos con el. Ou eles. No, todo é posible. Sí, yo creo que sí, confirmo. Descubrimos este gran enigma de seguido, no Hora Galega. Esta es la historia de uno de los personajes más misteriosos de los remotos años del oeste. El jinete enmascarado. Ei, un momentiño, un momentiño. Volvamos ao presente, que aínda que non estamos no vello oeste, aquí tamén temos un xinete misterioso. Ai, que cabalo, vino onte. Leva anos chamando a atención co seu atuendo no medio das vilas e cidades galegas. E claro, os que o ven alucinan. Ah, carallo. Por aquí pasa cada pouco. Todo nos parecía moi raro. Raro que no se entere la peluquera que haya pasado por su esquina. Y más la panadera que vive ahí, que está ahí, que también es muy raro. E dende que o descubrimos, non desistimos nunha gran misión. Buscamos o xinete enmascarado. Queremos saber a súa identidade. E aínda que nos esforzamos, as pistas eran moi pobres. E quen será? Pois calquera que lle gusta pasear por aquí en cabalo. Ata hoxe, porque sí, demos coa identidade do xinete misterioso. E resulta que non é un, son varios. Sí, neste barrio hai moitos, ademais. E aínda que poida parecer un disfraz ou unha brincadeira, É como nos carnavales. Teñen unha misión moi loable e altruista. Parece unha película. Unha película tamén de ciencia ficción igual, no, todo é posible. Sí, yo creo que sí, confirmo. Pois non vos movades porque hoxe remata o misterio que rodea a estes xinetes. 8:05, a verdade é que aquí no Hora Galega pasamos moito tempiño buscando a esta persoa, a este xinete misterioso. Saímos moitas veces á rúa con noso micro, ca nosa cámara e non había maneira de dar con el claro, ese home que vai ao lombo do cabalo con esa capa de luces, pero sempre ca cara tapada, co cal non se sabía a súa identidade ata hoxe, porque hoxe si imos a coñecer a súa identidade. E precisamente é que vímolo hai moi poucos días, concretamente o sábado pola noite, que saíu por Ferrol, saíu co seu cabalo ás rúas e foi interceptado por axentes da policía local, bueno, pois que lle dixeron que mellor marchara para a casa, pero este xinete misterioso sacou un xustificante de por qué estaba alí, algo que tamén nos chamou a atención e nos sorprendeu, porque non sabíamos do propósito deste xinete, Emilio, pero ten un. Ten un propósito moi claro. Atención, porque ese salvoconduto, como dicía Rocío agora, esa especie de autorización foi a que permitiu a redacción deste programa dar con esa identidade. E atención, 8:07 da tarde, oficial neste momento, a identidade deste xinete a quen imos saudar é Antonio Manuel Oróns, alias Zeus. Boas tardes. Buenas tardes. A do sábado foi a segunda vez, boas tardes, que o vimos paseando por Ferrol, pero con que propósito? Xa preguntaba tamén Rocío, con que intención? Ferrol fue una amazona. Yo lo que estoy es de coordinador para darle cobertura en el transporte y eso, porque se necesitan permisos especiales. Quen ía a lombos do cabalo o sábado entón non era vostede, pero que propósito levaba? Xa dicíamos que non actúa só. Es una protesta por una gran estafa que se produjo, pues, por el tema de que a veces no le damos importancia a las cosas comunes y siempre hay alguna persona que es inteligente, pero en vez de hacer la bondad, hace la maldad y se apodera de ello y pasa el tiempo y el plazo de reclamarle se acabó, porque no andamos mirando si usted el ascensor a alguien se lo vendió a una persona, pues que lo compró, o el patio de luces, y con el tiempo usted va, que quiere usar el patio de luces y resulta que no es suyo, que tiene que coger otro. Es una explicación de una comparación. Aquí es por un tema de 100.000 metros cuadrados que se tenía que entregar a un ayuntamiento, que en este caso es Coruña. Coruña no lo reclamó y este señor pues tiene la posesión porque la hizo un notario que hizo las dos funciones de notario y de parte. Ese señor en este momento ya no vive. A ver, Antonio, claro, entón vostedes estades tentando ratificar aí unha denuncia axudando á veciñanza e nós quedamos sorprendidos, porque é verdade que pensábamos que buscábamos un só xinete, pero pois estásnos dicindo que sodes toda unha organización de canta xente. Una institución ahora mismo en Galicia de 50.000 y ya perdimos la cuenta de los que están para entrar, porque claro, si nos pasa de ese cupo ya nos cambian muchas cosas en los estatutos. Antonio, alias Zeus, é que xa non sabemos como chamarte e querémoslo facer oficialmente e, por suposto, con Zeus tamén, porque creo que, bueno, empregades tamén eses nomes mitolóxicos, non sei se de algunha maneira para que esas denuncias sociais que vos recolledes e intentades solventar tamén, digamos, tamén vos contribúa, tamén vos dea forza. Non son mitolóxicos, aunque son parecidos, solamente que hai dos que están cambiados, que se pondrán cuando sea. El Talía representa a una persona que es Emilia y Zeus representa a una persona que es Manuel. Los otros son todos nombres originales de las personas que se basan. Sen ningún tipo de alias. E Antonio, como se sostén entón esta organización, esta institución da que falas, cos donativos da xente á que axudades ou de que maneira? No, esto es algo que hay dos personas benefectoras que no quieren que se den sus nombres y todo lo que necesite la institución se le hace el cargo a esas personas. Vaya, son pues anónimas porque ponen el dinero, el que sea necesario y el que no pase de lo que es la estructura que ellos dejan actuar. Pois déixasnos ben sorprendidos, Antonio. De verdade que sí. Sorprendidos e a par agradecidos tamén. Dende logo. Porque por fin este programa, e foi este programa Hora Galega, despois de intentalo tamén en exteriores, víamos a Paula e a María tamén antes, conseguísemos falar, agradecerche a Antonio Manuel Oróns, grazas Zeus, un dos xinetes enmascarados, que hoxe revelase a súa identidade no noso programa. Moitas grazas. Bueno, la identidad esa ya era conocida, pero no soy el CEO. Yo hoy actúo en que me dejan pues dar esta información porque no es nada que se oculta, que no hay nada oculto. Pero queda claro eso, luz e taquígrafos no noso programa, moi amable.